Grazas, Xoán. Coa chegada da choiva aparecen os cogomelos. En Teixeiro, Curtis saben moito do asunto, xa que cumpren un cuarto de século exaltando este produto. Un fungo que compre coñecer ben para non levar sustos e para aproveitar todas as súas cualidades gastronómicas. Teixeiro, no concello coruñés de Curtis, converteuse esta fin de semana no lugar escollido para os amantes dos fungos. Celebrase a 25 edición da Festa do Cogomelo en as 40 persoas percorreron os montes en días previos para recoller as delicias locais e presentalas nunha exposición. Como sempre, por distintos hábitats e bueno, este ano bastante floxo. O sea, foi un ano bastante floxo pola seca que tivemos. Empezou a chover a semana pasada, o domingo da semana pasada, pero non é suficiente. Os cogomelos recollidos expóñense na festa conformando un percorrido pola riqueza micolóxica de Curtis. Entón viñamos hoxe para verlas, conocelas e que nos expliquen un pouco. Nos interesa muchísimo, por eso hemos venido, porque la verdad que el mundo de la seta es muy interesante. Estábamos comentando la variedad que hay, que la verdad es que si no las veo aquí expuestas es que se parecían como tierra o parecen cosas que al final pasan desapercibido y muy interesante. Os exemplares máis prezados son os boletos, as cantarelas e os níscaros, pero para evitar sustos cos exemplares tóxicos, compre guiarse polos especialistas na materia. Aos que están empezando, lles diría que se olviden, en primeiro lugar, de cogumelos con laminiñas brancas, porque aí están o 80 ou 90% das intoxicacións graves que temos na Península Ibérica. Na festa non só se aprende, porque tamén hai lugar para desfrutar da experiencia gastronómica dos cogomelos. Vamos a facer dúas degustacións. Unha delas vai ser moi galega, pero con un toquiño que sempre lle damos nós, que é os callos sin callos, que vai facer a vez dos callos ou a textura dos cogumelos. O segundo vai ser un polo limón, e tamén lle vamos a facer unha salsiña de cogumelos moi rica. A festa incluía tamén a Feira do Comercio e a resolución do concurso de tapas onde os cogomelos se deixan arroupar polos arroces, as croquetas e as tostas, facendo bo todo o traballo de recollelos.